Terra que me enamora, cidade meu contente e alegría, con ela teño a miña fantasía soñando con lecer hora tras hora. Que soño, unha imposível alba amante, unha doce cintura rente da bela escura do río camiñando. Como bo investigador, vai pola vida en silencio, sen facer ruídos, como se temera estertar do soño no que están inmersos os grandes creadores. Marcos Valcárcel é o referente da nova intelectualidade galega, un recoñecemento que se gallou a pulso ao longo dos máis de 30 anos que leva investigando, escribindo e aportando unha inmensa riqueza intelectual á nosa cultura. O libro é fixe, como dixen outro día en Santiago, recoñendo o premio do PEI, foi aquilo que escribiu o queridísimo e boísima persoa don Florentino Coillas en 1958, o ano en que eu nací, que deixou escrito que viría tempos peores para o idioma e para a cultura galega, que veríamos esborrallarse as mamas, esgotarse os nosos sinais de identidade, pero que non había que desvanecer, que todos que creen na causa galega seguiran traballando, porque calquera esforzo grande ou pequeno en nome de Galicia é sempre sementeiro. Gracias.